datos preguntando a xente do povo. A raíz disso, os datos cada vez eran maiores, cada vez me contaban máis cousas, e surgiu a idea de plasmalo nun libro. Quixera sobre todo, ante todo, agradecer a xente de todo toda a súa información, todas as súas fotos, todas as súas axudas que me deron, que me contaron. A xente maior sentábase nas escaleiras, o fresco, falábame de como eran as súas vivencias de novos, como facían para o médico, como facían para ir á escola, que non iban moitos deles, como facían para sobrevivir en uns tempos bastante difíciles, non? Entonces, ante todo, o libro é de todo, da xente de todo, vale? Pretende ser un reflexo do mundo rural, o se podrías aplicar a calquer povo do Concello de Lanza, do Concello de Berín, ou a calquer povo do rural galego, non? As súas peculiaridades, porque eu recordo certas peculiaridades pertenecentes ao povo de Toro, falo das súas xentes en concreto, pero eu repito que intentei recoller todas as vivencias desta xente que nos antecedeu a nós e que bueno, que iban contando eles. Tamén te quero agradecer a miña familia, porque direivos que isto é un traballo largo, cansado. Eu vivo en Orense, como ben dixo Vicente, vou a todo cando podo, moito menos do que eu quixera. Ás veces a xente non ten ganas de falar, ás veces non ten encontras a casi nadie, porque os povos están quedando vacíos, por desgracia, cada vez ten menos xente. Pero houve un tempo que na montaña sí que había moita vida. En todo, concretamente, na época da construcción do ferrocarril, había moita vida, había moita xente que viña de fora, que se quedou a vivir allí, que alugou casas no povo, que lle deu vida a aquele povo tan pequenino. Estamos falando, unha cousa de vivir en Berín, en Laza, outra cousa de vivir en Toro. Eu non sei se os que estades aquí, todos conocedes Toro. Toros é un núcleo pequeniño de casas no alto dunha montaña, a 900 metros, onde no inverno fai un frío de neve. Ahora xa non tanto, porque o clima foi cambiando, pero naquelas épocas vivir ali supoñía, non sei, casi un sacrificio, non? Recordo unhas palabras de un señor que, por certo, xa falleceu, que me deu moitos datos, e que me dixo: mira, nena, tens que ser capaz de plasmar nese libro que éramos pobres, pasábamos fame, había moita miseria, pasábamos moitas penalidades, pero éramos felices. Éramos quen de ser felices co pouco que tiñamos. Viña un cego cun violín e tocaban o forno e bailaban os novos e os vellos que pintaban salir a mirar e éramos felices todos. Iso tens que saber, ser capaz de plasmarlo aí. Entón, un pouco é o que intentei recoller neste libro, non? Non hai moita base documental, porque realmente hai pouco onde buscar un núcleo tan pequeno, un pobo, unha aldea, porque é unha aldea de montaña. Hai algúns datos recollidos no Concello, pero tampouco teñen os archivos demasiado actualizados, un todo, non? Sí que hai bastantes cousas no archivo episcopal, porque, bueno, os libros que son xente que garda moito as cousas e que se interesa por a... Entón, aí sí que encontrei datos do ano 1639, é o dato máis antigo que encontrei da historia do povo de Toro, non? Tamén no archivo de Ourense, do Concello de Ourense, tamén había un dato, no dicionario Madoz tamén hai alguna referencia ao povo, pero son cousas moi pequeninas e moi concretas. Entón, realmente o libro está escrito das historias que me contaba a xente. Pretendía reflexar como era a vida, sobre todo no século XX e un pouquinho antes, que foi marcada por dous feitos, penso, importantes, que a guerra civil e a emigración, que marcou de forma notoria toda esa etapa, non? Entonces, como esta xente foi capaz de sobrevivir con tan pouco, non? Eu proponíame chegar a dous públicos, unha xente maior, recordarse as súas vivencias, a recordarse as
se pretendía recoller todo eso para que eles souperan, apreciaran e valoraran todo o esforzo dos nosos maiores, que foi moito, e que agora nós somos que somos gracias a eles, evidentemente. Entonces, pretende ser pois, un homenaxe a toda esa xente maior, a toda esa xente que vivía nos povos, con moi pouquinho, como dixen, pero con moita alegría. Eu intentei facer, recopilar, así que contábame como eran as casas antigamente. Eu agora estaba enseñando en fora na exposición de fotos, había unha foto concretamente que era unha lareira, que facían o lume no chao unha cociña e ali pois cociñaban e quentábanse, ali facían un fiadeiro alrededor daquela lareira e contábanse contos, os mozos namorábanse e non sei, os rapaces xogaban e hasta os pitiños tiñanos ali o calorciño para que despois salían. Entonces, é unha vida que non fai tantos anos, pero sin embargo é un desconocimiento total para a xente de agora. Eu cando lle conto isto a xente de agora, digo, de que estás falando? De que ano estás falando? Digo que non había teléfono. Non ia haber teléfono. Non había teléfono. E arreglaban, non sei se teléfono. E eles máis, non? Entonces fala un pouco da arquitectura do pueblo, pois é un pueblo de montaña, todo feito con pedra de lousa. A xente que chegaba ali non había carreteras, non había vías de comunicación, o único camiño era corrunchos, onde andaban os animais, onde iban as vacas, onde levaban as vacas a feira, como xa Montelerramo ou a Barrio, ou non sei onde, a ver que pensas, onde está Montelerramo, onde está todo, e dices, pero non atravesaban esos, pois atravesaban. Para baixar a Laza había un camiño que se chama o Reventón, que a mí vos sonará, só con non pensa que se imaginades que é o camiño, o sea, baixalo mal, pero subilo non vos conto como é. Entonces, como facían para ir ao médico? Como facían para ir a comprar? Como facían para... Pois arreglábanse entre eles, porque o povo vivía da agricultura e da ganadería, vale, primordialmente. Pero despois cada vecino foi quen de ser capaz de desenrolar un oficio. Entonces, facían de tal xeito que dentro do povo houvese de todo. Un era carpinteiro, outro era canteiro, o outro era xastre, o outro era pintor, o outro era o que arreglaba as ferramentas, o outro era o que poñía as inyeccións, porque tamén había que sabía arreglar as torceduras, había que sabía quitar unha muela, o sea, entre eles eran capaces, o sea, era unha sociedade totalmente organizada, de tal xeito que dentro do povo tiñan de todo, sin ter que ir a ningún sitio. Falaban tamén a xente de, as dependencias públicas das que disponían, o sea, había unha iglesia que sigue existindo, lógicamente, había un forno que por desgracia xa non temos, era un forno comunal, e aparte de servir para cocer o pan, porque, claro, que o pan había que facelo ali, porque tiñamos centeo, éramos un pobo rico en centeo, entón se pesaba o pan, que chamaban centeo, sempre que chamaban o pan, por algo sería, porque era a base da alimentación, e despois iban ao forno a facer o pan, cocían a ronda, cada vez que iba ao forno un veciño, pero ese forno tamén servía despois para xuntarse, para falar, para bailar, para facer teatro, que facían teatro por aquela época, imaginábamos, se facían obras de teatro, rapaces, no forno. O sea, non pensemos que agora nos pedimos tantas cousas, antiguamente xa sabían como divertirse, como facer, non? As casas, como decía antes, retomando da arquitectura, as casas son todas, agora xa non, pero eran todas de pedra, das canteiras que había nos arredores do povo. Iba a xente a arrancar as pedras, traíanas
moito cariño, porque eu penso que, bueno, eu que un amuno xa falou dos motes fai moitos anos antes que a mí, e a nadie lle partiu mal, quero decir, ás veces é máis conocido unha familia con mote en plan cariñoso que non por o propio nome de apelido, non? Recollín tamén a vestimenta. Claro, estábamos falando de que non podían ir a comprar, non había onde comprar. Allí cultivaba o viño, entón a maior parte dos tecidos dos que se disponía estaban feitos de viño. A mí tamén me decía a miña aboa, bueno, a unha señora maior, son extraídos os calzoncillos de viño. Sí, facíamos de viño. Ou os bebés, cando nacían, poñían os panderos, que eran os pañales, de viño fino, pero de viño. Entonces, claro, dices, madre mía, como sería capaz de hacer eso, ¿no? Entonces, intentei recoller tamén un pouco as tradicións de como vestían, hacían os chancos, sabedes que, claro, no Puerto Alto, con moito frío, con unhas nevadas impresionantes, a día de hoxe nada que ver, pero na portada da revista da que falo Lucete antes, veréis unha foto de Toro, que este ano 2005, unha gran nevada, pero antes as nevadas eran impresionantes. Cando eu era pequena, recordo que na escola do povo, e recordo que mi pai e os outros pais unha pala iban facendo camiños para que pudermos chegar na casa de cada unha á escola, con unhas nevadas impresionantes, ¿no? Entonces, os zapatos que habían eran os chancos que facía o chanqueiro do povo, vale? Fala da agricultura, da ganadería, da vinculación e do cariño que había cos animales, sobre todo as vacas, vamos, casi era India de sagradas, o sea, eran o modo de vida, eran o modo de poder salir adiante, eran as que traballaban os campos para que tú puderas recoller os produtos, eran as que chegaban os torneios que despois o millón tienes que mandar para comer, entonces era como eran sagradas as vacas, o sea, traballábase casi para os animales, o sea, era unha relación de cariño cos animales moi grande, ¿no? Porque era o que se vivía. Intentei falar tamén das labores que se facían no povo, pois da sementeira, da malla, da seitura, da recollida da erva, todo eso eran a veces actividades que se facían en conxunto. O sea, o povo era unha gran familia na que hoxe iban a traballar para este veciño, mañana iban a traballar para aquele, pasado iban a traballar para o outro, non? Entonces reuníanse entre todos e, sí, efectivamente, o traballo era moi duro, as incrementos do tempo eran importantes, pero entre todos pues, era como máis doado, ¿no? Como máis fácil facer. Pois vamos a recoller erva para esta señora e mañana vamos para outro. Vamos a buscar leña para que teña esta señora e mañana vamos para outra, ¿no? Entonces funcionaba moito eso de compartir, ¿no? E agora somos así tan individualistas, pues antes a verdade que facían de outro xeito que penso que era bastante bom. Pois falo de, eu que sei, pois da castañeira, da malla, da rapa das ovellas, da recollida do viño, como vos dixen. Despois hai unha cousa que houve uns anos, nos anos 80, nos 90, que a xente parecía que todo o que era antigo era malo. Entonces, había que venderlo, había que desfacerse dele e había que traer todo novo, ¿no? Entonces, hai un montón de apelos de labranza que se perderon. A ver, unha época que o carro das vacas era, vamos, era casi fundamental que non tiñan a carro das vacas. E agora están podridos aí nas palleiras o que nos vendeu, o que nos deixou, o que nos olvidou deles, ¿no? Entonces, falen todos esos apelos de labranza que se utilizaban para poder subsistir, para poder salir adiante e bueno, que esta xente, pois, que os facían eles, os facían os arados, lógicamente, non tiñan que beneficiar. E despois falo un pouquinho do progreso, entre comillas, o sea, cando chegou a luz, aquilo foi impresionante, porque claro, imaginaros un pobo ali arriba, uns invernos larguísimos que alumeaban, pois, unha cousa que se chamaba un cancio, que non sei se sabedes o que é, que era unha luz, que se le prendía lume, imaginad canta luz daría eso, pois con eso calcetaban as señoras por a noite, por exemplo, non? O sea, había uns sistemas de alumeado, pois, había esos ridículos, non? Pero era o que tiñan. Entón, cando chegou a luz, por exemplo, foi impresionante, o sea,
que agora que estamos todo agua e que non acabamos de arrancar todo agua, non sei se é bo ou é malo, non sei, xa non vou opinar, pero a vía do tren, que a día de hoxe comunica Galicia a Meseta, pasa por debaixo de Toro. En Toro estableceuse un centro de mando, digamos, para construir un dos túneles máis difíciles de levar a cabo, que é o túnel do Corno. Por a súa extensión e por a cantidad de fontes e de auga que tiña, que tiña o monte, o facer un gato, porque imaginádevos como o facían, con pipala e sacando o escombro con carretillas tiradas por uns muros, o sea, impresionante. Bueno, pois o túnel parece ser que se preocupaba continuamente porque había filtracións de agua, ¿no? Entonces estableceuse ali un centro donde bueno, pois fixose unha especie de ventana a mitad do túnel, que está xusto por debaixo do Pobo de Toro, e desde aí accedían ao túnel por 4 bocas para que fose máis fácil facer, ¿no? Este feito orixinou que o pobo medrase dun xeito considerable. Houve moita xente de todo o territorio español que acudeu ao pobo, que venía a traballar ali. Entonces, bueno, pois creceu de maneira particular, o sea, había familias inteiras que se desplazaban ao pobo a vivir, porque o marido traballaba no túnel do tren e a señora pues, estaba ali cos seus fillos, ¿no? Pois trouxo parte positiva porque de alguna maneira a economía mellorou, porque a maior parte dos señores do pobo e dos rapaces, que os rapaces con ben poucos anos tamén se tiñan que ir a traballar, pois iban a traballar ao túnel, por cual, a parte dos ingresos que podían ter, dos poucos ingresos que podían ter da agricultura e da ganadería, añadíase un sueldo a casa. Eso fixo que, ao mellor, pois o pobo crecese en cuanto a infraestructuras, en cuanto a mellorar as casas, a partir das primeiras cocinas económicas, que antes eran a lareira, como nos contaba antes, as casas empezaron a ponerse de ventanas, de cristal, que antes eran ventanucos, non había cristales nas ventanas, as casas fixéronse máis grandes, e incluso mellorou a vestimenta da xente, empezou a comprar, se empezou a ver tiendas no pueblo, empezaban a traer telas, se podían confeccionar abrigos, vestidos, o que fora, non? Pero tamén trouxo un problema importante de salud, que foi a psicosis, que afectou a muchísima xente que traballou nesa zona. Moitos deles morreron, e outros moitos padeceron durante moitos anos esta terrible enfermedad, non? O agravante de que naquela época esta enfermedad non estaba declarada como enfermedad profesional. Entonces, os señores morrían, as mulleres quedaban viudas e non cobraban nada. Claro, por cual, ainda peor, non? De feito, hai documentos por aí no libro de Rafael Cid, que conoceredes, escribiu un libro sobre os carminanos, no que fala de que por a zona de Sanabria, por aí, houve desenterramentos de corpos para despois, cando se reconoceu como enfermedad profesional, pois que a xente tivese vidas, pudesen cobrar, non? Entón, como vos digo, pois ali aumentaron os nenos na escuela. De feito, están pasando fotos, penso que a exposición aquí detrás, na que aparecerá unha foto de moitos nenos, pero que é o pobo de todo, claro. Porque estes nenos, fillos dos señores que traballaban na vía do tren, pois asistían á escola do pobo. Bueno, pois creceu porque de repente había 3 bares, 2 tiendas, o sea, agora direi que queda un bar casi de nada muerto, unha tienda de local, o sea, houve unha época aí na que a montaña tiña moita vida, sobre todo na época esta da construcción do ferrocarril, non? Outro problema que tamén ocasionou a nivel xeral, non só de Toro, foi a inmigración. Moita xente de todos os sitios, sobre todo do rural, que había pouco medio de vida, pois emigrou e marchou deixando os pobres galegos. Entonces, acabou a construcción da vía do tren, acabou o traballo, e moita desta xente marchou. Entón quedaron, pois, alguna xente conseguiu que ten o seu mérito seguir conservando o pueblo, seguir mantendo as nosas estructuras para que podamos seguir ahora os que vamos ali. E
en inverno marchanse cos fillos, o cual pechas esa porta tamén. Pois a veces é un pouco triste no inverno, non? Porque non ves a nadie, non? Pero bueno, a verdade é que no verano, pois bueno, pois os que estamos fora, e os fillos, e os netos, e os primos, non sei que, pois juntámonos a mí, aunque só xa neste mes, que temos a festa do pueblo, pois bueno, pois vamos ali e intentamos que por lo menos ese espírito dos nosos antepasados non morra e seguir mantendo o povo pois un pouco vivo, non? Tamén intentei recoller as coplas, algunhas coplas, claro, é moi difícil, porque quizás este traballo, se o houvese feito fai uns anos, pois claro, moita xente da que xa non existe, non se contaba de máis cosas, pero claro, fixo por este momento. Entonces, bueno, pois intentei recoller algunhas desas coplas das que vos falaba, das coplas dos cegos que viñan ali e cantaban, algunhas delas en galego, outras en castellano. Falo un pouco das festas, sabedes que a Iglesia por aquelas épocas tiña moito poder, non? Entonces, as festas religiosas, digamos que, bueno, pues, tiñan aí moita cabida, non? A Cuaresma, pois o Corpus, as procesións que facían por todo o pueblo, cura. Hai unha foto por aí que hai un señor do povo co señor cura, que para mí é espectacular, porque a cara do cura dio todo, o sea, a mí o señor é o que manda, non? O sea, de feito, recordo que alguén me dixo, se podía ver a festa do Vera, se podía estar o cego tocando e todo velando, chegaba o cura e decía que se le facía a festa e a festa le facías. O sea, ni literal ni nada, era o que máis mandaba no cego, non? O sea, a Iglesia por aquela época tiña moito poder, non? Entonces, bueno, pois, falo dese tipo de festas e tamén falo de outras festas máis festivas, digamos, non? Pois un Troio, sabedes que somos terra de peliqueiros, non? De cigarrosos aquí, e, bueno, pois en Toro, en menor medida, pero tamén había peliqueiros. Que pasa? Que o traxe de peliqueiro era caro, entón alquilaban, entón a mellor tiñan un, e cada día ponía un dos mozos do pueblo, non? Iban ás eiras, non sei se vos conozco as eiras, cando se cabía o señor que alquilaba clases de peliqueiro, que vestían, o sea, a súa maneira, pero tamén sabían divertirse, non? Falo dos fiadeiros, que os comentaba antes, a Rodor Valadeira, onde se contaban, pois era moi típico que ali viñese o señor contando as súas valentías, era época de lobos, de rebaños, no monte, na ladeira, entonces o típico señor que contaba que fora das ovellas e que iban non sei cantos lobos, e a veces estábamos todos así a desfrutando, non? Pois os fiadeiros tiñan moito, bueno, era un lugar de reunión, reuníanse na cociña, que era a máis quente da casa, porque non había calefacción, por eso comprobar. Entón había alrededor do lume, pois contábanse historias do máis tenebroso, ou do máis tierno, ou do máis enamoradas, os mozos, as mozas. E, bueno, pois ese nome que me gustaba a mí, eso do fiadeiro, pois ese nome foi o que puxemos a revista que bueno, que acabamos de editar, que de feito moita xente de Toro todavía non a ten, non? Temos tamén unha fotografía preciosa. Eu penso que hai unha vista desde ali espectacular. Vese Berín, vese o Castillo, vese Portugal, vese Xinzo, vese Laza, e que se ve todo, é espectacular a vista que hai desde ali. Eu sempre digo, de feito, creo que empezo o libro, non recordo ben como empezo, pero creo que recordo, o sea, creo que empezo o libro dicindo que non hai outro sitio no mundo onde haxa un ceo tan bonito como aí, porque é unha cúpula, o sea, é que non hai nada que te estorbe para mirar, estás nun alto, tes toda aquela vista e tes aquele ceo ali que te tes unha maravilla. Invito-vos a que vayades, a que conozcades, hai rutas de senderismo bonitas, oxalá tivésemos máis axudas, pero bueno, para que se pudese promocionar ou para que se pudese facer máis cousas, pero bueno, pois penso que a mellor con algunas cousas destas que estamos dando a conocer e bueno, pues vamos a intentar, por lo menos que nos gusta o rural e que nos gustaría o pueblo, pois que se poda disfrutar de él. Eu penso que os nosos fillos teñen dereito a vivir esa parte desa infancia nos pueblos que son super felices. Penso que donde Dios se pasa en los pueblos, por menos pequeños. E esas cousas que vives na infancia
olvidar de onde vimos, porque se non sabemos para onde imos. Bueno, estades vendo as fotografías, tamén estiveron expostas aí. Esta é unha colección de fotos de San Renato, é unha colección de fotos de xente de Toro, que me prestou, que lle agradezco enormemente, porque son íntimas, son de cada un deles, pero aí podedes ver a mocedad, podedes ver os nenos, podedes ver as mulleres fiando, podedes ver as vestimentas, podedes ver as lareiras, podedes ver o cura, como vos decía, hai alguna dun periqueiro, hai alguna dunha abuela, dunha neta, porque a relación esa que sempre houve dos abuelos e dos netos, ali de algún xeito, igual que nos outros todos, claro, pero de algún xeito se fortalecía porque vivían os abuelos, os pais e os fillos, entonces era como unha relación moi peculiar, ¿no? Ahora os vellos parece que os estorban para... E antes non, antes os vellos eran pozos de sabiduría e penso que siguen sendo, e eu penso que deberíamos aproveitar máis a nosa xente maior para que pudese o mellor transmitirnos moitos valores que agora penso que a veces nos olvidamos deles. Remato, que non nos quero cansar. Moitas gracias por vir. É un gusto vir aquí a promocionar Toro. Muchísimas gracias a Vicente porque eres excepcional e moitas gracias a todos os filmes. Estades invitados, por certo, ao próximo fin de semana é a festa, o sea que estades todos invitados a subir. Tamén hai aquí ben. Tamén hai aquí todos os sitios en agosto. No, pero no sé. En agosto hai todos.